se ten que no día de hoxe houve dous concelleiros que representan dos portavoces de dos importantes partidos políticos, do PP e do Bloque Nacionalista Galego, que ten unha sensación, ao menos que me transmite a algún cidadano de aquí de Ourense, que se convertiron en defensores a ultranza dunha empresa privada. Eu creo que non temos, no modo de ver os políticos, que temos que defender a todos os ciudadanos, pero baixo os parámetros que nos marca a lei, xustamente porque sea unha obra titulada do Concello, concesionada, de xestión privada. Temos que ser un exemplo de aplicación da legalidade. Pero además el alcalde respondía también esta mañana a las acusaciones hechas ayer por el portavoz del Grupo Municipal del Partido Popular sobre posibles irregularidades en el proyecto de ampliación del complejo hospitalario. Bueno, a verdade é que a mí se me sorprende que o portavoz do PP fale de legalidades, porque eu creo que ele estuvo asentado durante os últimos anos nas legalidades. Falar agora, por exemplo, das Linderburgas ou falar de todas estas ideas urbanísticas que todos coñecemos, pois ten narices. En cualquier caso, parece mentira que este tan desinformado, porque ademais foron eles os que tramitaron e levaron a cabo todo o proxecto de ampliación do Chou baixo o seu mandato, e en este momento dicir que cumple todos os requisitos establecidos por a normativa vixente para este tipo de servicios. Por tanto, o hospital está completamente, digamos que, legal. El alcalde insistía en que el Concello ha obrado en este caso siempre dentro de la legalidad. O Concello, digamos que cumpliu todos os trámites necesarios que se exixen para conceder a licencia, pois en este caso, a ampliación sanitaria. Non sei o que teñen que cobrar, se máis, se menos, igual, pero que ten todos os trámites necesarios, o sea que está ao día.